Pero hai que ter cuidado cas gallas das vellas, di Xirelo. Hai que ter cuidado con todo, Xirelo. É que... que acabo de... Se antes o digo, Hola, que tal? Moi boas, saudos de Iago Gordillo. Isto é Recuncho Gamer. Hoxe saiu o Resident Evil 4. Aquí o tedes. No, este non, este é o de Play 2. Hoxe sae, pois neste caso para PlayStation 5, tamén para Xbox Series, tamén PlayStation 4 e tamén para PC. A verdade que a portada en sí, o que ven son da imaxe en sí, non sei ata que punto carece un pouco unha cousa máis simpática. Pois podía ser Resident Evil 4, como podía ser Silent Hill, como podía ser Mondoñedo Hill, como podía ser... E por a parte de atrás, pois teríamos aí contrapartida que sería con Ashley, entendo aquí. Pois nada, pois claro. Hai que dicir que ten así ese brillo, uns toques que está ben, está curriño. Pero digamos que esta portada en sí, así no cartón, non sei se no resto de versión me parece así, pero esta portada en sí é como un pouco sosiña, hai que decirlo. Te dormir. Vale. Y que aquí te ofrecemos, Señor, que la luz de tu gloria la ilumine hacia el paraíso. Acepta este cordero, arrastrado por la furia y el pecado, y acógelo en el paraíso y en tu seno inmaculado. Oh Señor. De momento... Están aí ca... 30 de setembro de 98. Moi ben. É um dia que eu nunca vou esquecer. Un día que non vou olvidar. Foi quando o policial em mim morreu. E Basicamente... naquela noite, Raccoon City foi obliterada, graças às armas biológicas da Umbrella. Isto foi no Resident Evil 2. Mas muitos outros não tiveram sorte. Foi convidado depois para um programa ultra secreto do governo. Convidados, sí. Não que eu tenha tido escolha. O treinamento, as missões árduas. Eu creo que isto non estaba no original. Mas pelo menos me distraíram do resto. Se desse para esquecer aquela noite, a dor, por um segundo que fosse. Estas son cousas do 2, pode do ser remake. diferente. Tem que ser. Aparte, que non me acordo moito do 4, máis ou menos a estrutura do xogo sei, as zonas para que vas, pero o argumento en sí, os xiros. Vale, isto xa novo, que non estaba na demo. Mira aí, que bonito. Então me diz, Yankee, por que você veio para esse fim de mundo? Praticamente onde Judas perdeu as botas. Onde Judas perdeu as botas, en vez de onde Jesús perdeu a chancoleta. Esse alguém deve ser bem importante, né? Foi o próprio chefe que mandou. Disse na lata, ajuda ele. Vocês não vieram até aqui para assar marshmallows, né? E aquí non viñechedes para facer unha churrascada, non? Você tem um senso de humor esquisito. Moi bo sentido de humor. Vou te contar un segredo. Só aqui entre nós. Aquí entre nós dous. Muita gente está sumindo nessa área. Que aquí a xente non lle está indo ben. Tá acontecendo faz Aquí está se perdendo xente que nunca se perderá. Bom, então deve ser outro dia normal para vocês, né? Há uns dias viemos atrás de uns alpinistas perdidos. Eu sei que vocês vão me ajudar. Moi ben. Aquí non están tan agresivos entre eles como no original. Que o original era como que estaba enfadados un con outro. Aquí non semella tan... Que me rollo. É aqui. Moi ben. Estes son gráficos do xogo. Eu tô apertado. Já volto. Este ten que ir facer pisiño. Regra número 1 de... ¿Te has bebido el bar entero? Bueno, te has bebido el bar entero quedou un pouco... Por se fuma. Sitio más tétrico. Non moi bien Carraxe. ¡Hey! ¿Hay alguien ahí?
Si, vai pola verxa que está aberta, claro. Non se pilla aí... Teno do dereito, non? Por lo menos agora aquí sí. Igual deulle tempo a Ele confundir. devia estar bem apertado. Será que ele caiu? Será que você podia dar uma olhadinha? Vai botar aí unha olladinha, veña. Ele queda aí. Na demo non estaba este señor no... Eu vou ficar aqui no carro. Eu não quero acabar levando nenhuma multa. Mas que bela ajuda. Se non lembro mal, aquí comeza a demo. Pero na demo, se volvíamos para atrás, imos ver se nos deixa volver. Sí, aquí é onde comezaba a demo. E xa estamos nos. Capítulo 1. Entón, seguimos onda este. Está aquí. Podo... está botando unha sonequiña. Moi ben. Pois nada, non hai moito máis. Xa está. Aquí vemos que esta bota non é da miña talla. Que tal de brillo para vos? Igual se non podo subir un pouquiño. De momento vai ben. Tamén esta parte creo que é máis escura que o que ven despois. Será que ele foi muito longe? Aí están os corvos. Moi ben. Hai unha cousa do cabelo que xa me fixen en algún vídeo comentaran, que vedes que fai así como un baile estrano. E iso creo que había maneira de configurar. En principio este cabelo máis realista, pero non sei que tipo de tecnoloxía que lles fai unha cousa rara aquí aos de Capcom. En fin. Moi ben. Todo rico, todo magro. Sí, dame a tendencia de querer usar outro botón para agocharme. Ahí está, círculo. Pasamos por debaixo dos espiños. E imos seguir tirando. Esta parte vamos a facer un pouco máis rápido, porque xa fixemos outro día a demo. Para pararnos a máis detalles, pois xa paremos outro día. Vale. Iso logo se que se ve un pouco peor. Alguém em casa? A ver, por aquí. Aquí non había nada, pero sí que había, creo que algo de munición ou cousa. Este palitroque. Que este palitroque que é? Se acerca el juicio ou o xuicio está próximo. Moi ben. Por aquí non hai nada máis. Creo que no resiente agora cando hai alguna cousa preto, pois aparece ese icono como acaba de aparecer na porta, así que tamén é máis fácil investigar cousas. Aquí, isto de aquí é como unha falsa porta que logo se abre. Cando digo logo, digo en 5 minutos como moito. Non pensedes que vai tardar moito. Hasta el fin viviremos contigo o temeremos. Moi ben. Proteger nuestra alma ante este... que pretende... ante este no sé qué, que pretende destruirnos. Moi ben. Imos para aquí, a ver se hai alguén. Está vibrando o mando. Hola. Foi mal chegar entrando assim. Busco a polícia. Vino aqui? Taca as súas cousiñas. A ver, que hai? Ui. Mario Fernández Castaño. Castaño é apelido galego, non? Ui. Dio. Esa patada. Parece un pouco Leon, pero Leon o do Virtua Fighter aí. Porque aparte o pelo ten un pouco... Chamase Leon, non? O do Virtua Fighter. Creo que Virtua Fighter 2 aparece por primeira vez. Isso non sonou ben, sí. não é nada bom. No, ten boa pinta.
Pois nada, aquí está. Ué, como xira? Veña. Xirarei como a carne do policía. Por aquí viñe, non? Sí. Bueno, creo que non hai nada máis. Ah, espera, sí. Nossa, que Alguén quere caldo? Unha cunca por aí? Non? Vale? Veña, estamos. Imos baixar por aquí, que pon algo como que no sei que consumirá en la llama a los que nos ofre no sei que. Usamos a chave, abrimos porta, quito tripa. Esto é sempre un detalle que funciona moi ben en calquera cousa de medo, de poñer obxetos por aí que logo fagan sombra. Entón dá así como rollo, esta cousa así rara, ¿no? Moi ben, é un cervo, creo. Unha ratiña, moi ben. Non sei que de destruirás. Unha radio parece que se escoita aí. Aí! Moi ben. Na escuta! Qual é a situação? Que porra tá acontecendo? Pois... moi ben. Bonito plano aquí. Vale, sí. 10 balas, igual que na demo, moi ben. Así que botarei 7 fora, tranquilamente. O que foi isso? Que foi iso? É unha caixa. Nem fudendo. Xa empezamos. Onde está? Só piora. Xa está, xa o fixen. Moi ben. Non sei se te se pode baixar sen que che ataque, porque sempre que vin a alguén xogando sempre o alcanza. Igual é para explicar que podes usar o coitelo para defenderte. Digamos que o coitelo neste xogo ten vida. Podes usar para varias cousas, como que para defenderte un ataque, facer un parry, un ataque o sea, unha defensa sincronizada. E tamén para estas situacións, para non perder vida. Que non que? Uy, están aquí dentro. Mira, ahí está. Hola, ¿qué tal? No te veo, es mejor. Ven, creo que teño un... Moi ben. Patadiña, moi ben. Isto creo que novo neste. Ou non sei se era tan así no anterior. 2 balas quédanme. Igual podemos miarse. Hai outra maneira de... No momento de vida vou pola metade. Non sei se pilla algún erva ou demais. Vou mirar por aquí se hai algo máis. Non podo sair como no demo, moi ben, hai que dar a volta. Mas creo lembrar que había algunha bala por aí. Sacó a pistola el só, non sei. Dese como un sensor para avisar se hai perigo por aí. No, pois eu creo que non me deixei nada. A ver se hai por aquí algo. Ah, aquí. Unha erva verde. Por aquí habrá algo máis. Ah, está che ben, moito cráneo por aí. Xuraría que había balas de pistola por algún sitio por aquí. Por unha demo, por que me deu a mí? Vale, vou tirar.
Están xogando a risca aí. Ninho. Aqui é o Condor 1. Hai que mirar. Aqui, qual a situação? A filha do presidente, a Bebê Águia. Ela deve estar... PP Águia, moi ben. As informações estavam certas. Ótimo. Tem que localizar um lago próximo. Ela pode estar lá. Iso vai ser o Lago das Entendi. Pontes. Eu vou ver o que eu descubro. Não demora. Algo aconteceu com o povo daqui. A minha escolta. Oi. Eu tenho que ir. A gente se fala. Vou baixar un chisco. Porque aquí no ruido, no momento ruido. Eu vou dar o meu jeito. ¡Hala! ¡Adeus! Sí, agora está un pouco alto nos efectos de son. Adeus. Ai. Pois nada, haberá que seguir. Mapa actualizado. Imos ver o mapa. O mapa, pois se te perdes, pois que vayas po mapa. Pois moi ben, é unha cousa máis ou menos clarísima. Entón, se non entendo mal, viñamos por aquí. Este é o tramo que fixemos, efectivamente. E agora, pois por aquí. Esta foi a casa e xa está, pouco máis. De momento creo lembrar que o mapa no primeiro tramo do Resident 4 non era tan importante como igual no 2, que xa comezas na comisaría, que é unha zona que requiere moito mapa aquí. Digamos que estas primeiras partes son todas un pouco máis abertas e máis fácil de ubicarte. Sí, un pouco o remake das bestas. Outro día comentábamos ca demo, porque agora estamos xogando, claro, voces en portugués, máis inimigos en castelán, entón unha especie de así un remake das bestas cambiado. En Hollywood, que lle mete moita acción, sabes, e demais. Pode ser unha cousa así. Boas, Black Souls. Black Souls, que digo os nomes sempre a metade. E aquí... Oi! Corvo! Imos ver un momento aquí. Non se pode. Creo que hasta que non... Ah, sí, eu quería ver. Vale, a chave xa está. E isto, que a min isto é un dos acertos do Resident 4, a nivel de... que dá máis xogo o tema este. Si, o xogo, sabese ben, vai fluidiño. Tamén ten unha cousiña que como segue sendo un motor, o sea, segue sendo un xogo que funciona en PlayStation 4. Entón, aí ainda non sei as limitacións de que non é un xogo completamente nova xeración, que tamén lle vai pasar a outro xogo de Capcom como é o Street Fighter 6, que vai sair en xuño, tamén co mesmo motor. Entón, claro, é un motor que ainda funciona en PlayStation 4, entón, digamos que ten un pouco aí esa limitación. Vese de fábula, pero digamos que nada estamos vendo xogos que están limitados. Seguramente o Final Fantasy XVI, por exemplo, por pensar que é algún exclusivo de xeración nova, pois aí seguramente vexamos algún salto de gráfico ainda máis importante. Moi ben. Salvar xogo. Aquí non había cinta xa para guardar, non facía falta, non había limitación de salvar. Únicamente igual no modo profesional, eso pode ser. Vale, e aquí temos personalizada maleta. Ah, que se pode meter amuletos, cousas así, algo así ven alguna review. Amuletos en plan, pois, que gañas máis cartos matando inimigos ou cousas así. Imagino que veremos, non sei, se non é hoxe, pois no seguinte directo. E de momento, pois por aquí, pois nada, 12 balas, un pouco de pólvora, nada, o básico. De momento imos ben, non hai que xestionar moita cousa. Sí, non, é normal o que comenta aí Black Souls, que de momento... É o que pasou tamén moito con PlayStation 2. Canto tempo estivo vendo xogos de PlayStation 2? Se non lembro mal, creo que hubo un FIFA que saiu en PlayStation 2, en PlayStation 3 ou en PlayStation 4. Deu ser o 14, unha cousa así. Quero dicir, consolas cun parque tan amplo como foi o caso de PlayStation 2 e PlayStation 4 está aí por detrás. Non é igual, pero bueno, que ya foi moi ben. E ella sigue indo ben, pois que por iso se sigue tirando moito. Outro caso da Switch, que a Switch tamén ten pinta que vai ser unha consola que vai seguir vendendo moito, que pasa que aí xa están facendo tamén unha consola que xa máis limitada que a xeración propia de PlayStation 4 e Xbox One, entón estamos falando de outra cousa aí. Moi ben, alguna persoa teria que decirlo. como din, fai transcripción fonética de como se di. Mentras, esta furgoneta aquí, outro día lembroume, vin aí a... Mira, aquí veñen Petróleo, perdón, Luis Zaera e o outro señor das bestas. Son estes dous, fixadeus, A escena do camión. Sabichedes? É esta. Veñen aquí o camión.
Ui. Moi ben. Moito dano. Ese momento que non sei correr. Detrás de ti, imbécil, xa saiu. Cantamos bingo. Ui, ui, ui. Acabo de esquivar algo. Non me vou curar, verdade? Non podo disparar agochado. Debería curarme, verdade? Pero moito aguanta desde o meu... Uf. Cantas balas? Ui, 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 ui. Que se estaba saindo e tal. Vale, este ten 10 de pistola. Home, pues para ter 10 de pistola... Quero dicir, por que vas con agadaño? Por que vas con balas da pistola? En fin, de momento ainda peor que outro día estou xogando, moi ben. Parecía que non se podía facer mellor. Pesetas. En cano estamos? Non o sabe ninguén. Pero aquí hai pesetas. E polo visto, aceptas esta cosa. Chorizo de Pamplona da potencia, efectivamente. A xente se hacer Black Souls Ska. Eu que dixen? Que dixen? Ah, Black Soul Ska. É así. Separando o Ska ao final. O sea, alma negra de Ska. Sería iso, vale. Sí, claro, aquí o que teñen que... Imagino que teñen a consistencia do cráneo mellor. Aquí hai unha cousa moi importante. Creo que por aquí hai unha das trampas estas para animais. Aí está, é unha desas, non? Podía desactivalas, non? Moi ben, esquiveina. E aquí hai un señor que, a ver, teño unha erva verde, pero eu quero... Vou cargar. Isto é un sitio clásico dun inimigo de Dark Souls, de Soulsborne. Sí, sí. Moi ben. Ben feito. Estou indo máis ruidos. Hai alguén máis? Ou son eu só? Vale, moi ben. Erva vermella. Isto está moi ben, porque como ben sabedes os que están familiarizados ca saga, pois erva vermella máis erva verde. Ah, vale, é o propio Leon o que está facendo ruido, vale. Como ben sabedes a mistura aquí de erva verde todo isto. Si, combinar, fabricar ítems, todo isto, vale. Atallos para armas, vale. Moi ben. Entón, atallo para arma, como faría? Isto, atallo para arma. Vale, esquerda, sí, xa está, vale. Sería para facer atallos ca comando adicional. Entón, isto, combinar ou fabricar, chamamos fabricar. Mix de ervas, xa che poñen aí as combinacións automáticas, mantés botón, e aí temos. Con isto, en teoría, curamos toda a vida. Usamos un, eu creo que o seu, porque de momento non vou mover. E isto, como se faría para mover? Ah, mover, co cadrado, movémoslo aquí e facemos música de mover. Moi ben, xa está. Para cambiar de arma. Moi ben. De momento imos con esta. Vamos a meterle unha bala máis. O coitelo ten durabilidade? Pois neste caso, porque como se pode usar o coitelo para accións como defenderte. O sea, se xusto te ataca en premes, creo que o L1, faz unha acción que evitas o dano, pero para evitar que o fagas todo o tempo, pois vais hecho un pouco a vida do L1. Digamos que podes usar o coitelo para evitar danos en momentos puntuais, pero non podes facelo sempre, pois non perde a durabilidade. En teoría, hai algún punto no que se pode ir reparando o coitelo. E tamén podes ir reparando esta cabeza, porque isto xa viramos na demo. Aquí teñen esta bonita cacholas aquí arriba. Un saúdo a xente que ainda está vendo Walking Dead. E chegou a esa tempada na que pasa iso. Pero iso pa vida. Eu teño feito mudanzas poñendo playlist do Tetris. O sea, distintas versións do tema A do Tetris de Game Boy. Imos ver aquí un pouco cos óculos, a ver que tal. Aquí están, co churrasco, moi ben. Puta merda.
Moi ben. Pásate pola tenda Reconcheira, onde non hai churrasco como este que estás vendo, pero hai camisolas varias. Xa está, publicidade, pode ser de aí abaixo. De verdade. Xa está. Moi ben. Entón, este tramo de aquí, imos ver se agora me sai unha cosa máis bonitiña de ver que o que fixen na demo, que a verdade que na demo estaba aquí un pouco... Claro, este xogo ten unha cousa que xa, bueno, vamos a esta parte e logo reflexionamos sobre o que quero dicir. Digamos que temos máis sigilo neste. El forastero. Vale, creo que xa todo o sigilo ala foi, efectivamente. Ui, moi ben. Moi ben. Ala. Galiña, corre, pita, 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 pita. Ala, veña. Moi ben. E ahora pasamos das bestas a o que arde, moi ben. Joder. Moi ben. Vale, pillei a pólvora. Isto é un hórreo. Esta base é moi de hórreo, verdade? Pa onde vas? Moi ben. Non, vos seguide ca sexta. Ostra. Ui, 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 ui. Esto ten mala pinta, Pero... imos ir pa aquí. Moi ben. Ben, ahora xa estamos máis tranquilos. Pode que non. Moi ben. Hola, que tal? Moi ben todo. Ante todo, moita calma. Entón, debido a isto moi ben. Imos apretar isto para que non entre por aí. Moi ben, a motosserra por aí. Vaime dar tempo a abrir isto de aquí. Que hai aquí? Munición de pistola, moi ben. E aquí cae pólvora. Escopeta, moi ben. Esta música do Tetris agora non entra, Aí está, veña. Hola. Hola, non teño de equipar rápido. Atallo pa dereita, vale. Ostras, no. ¡Ah! O que vos dicía do coitelo. No. Escaleira pa baixo. No. Non teño coitelo xa. Non teño coitelo. A la fium. Mima. Imos continuar. Imagino que aquí é o comezo da vila. Rediola. Efectivamente, aquí é o comezo da vila. Vale, pois ahora facémolo un pouco mellor e xa está. Non comecei mal, pero a ver se non me ve a señora do comezo. Vale. Vale, isto xa vimos. Xa está, saio. En total, non podo sair, moi ben. Sí. Puta merda. Moi ben. Entón, sí, son tradicións. Hai que respetalas. Con ese argumento vas a todos lados.
Aí antes vemos unha señora, entón vou buscar outra cousa. Bueno, na demo había aquí unha cousa que se entrabas na cidade, na vila sen armas, podías ir a unha especie de pozo, así. Mira, aí unha caixa. Poderei chegar a esa caixa sen que me vexa alguén. Puedes correr, pero no te puedes esconder. Pero estás soando pola dereita. Estás aí. Sí, ¡Agarradlo! moi ben. Outra vez. Pois mira, señora, vou indo por aquí, vale? Vale, por aquí estaba a caixa esta que digo. Logo non teño saída, pero... Que hai aquí? Bueno, por 200 pesetas. Yey. Non. Non, aí está, moi ben. Hola, que tal? Podo sair? Gracias. Recursos, moi ben. Pausa dramática. Moi ben. Pitas. Mentres Black Soul K está poñendo aí o refraneiro. Bueno, ala, 400 pesetas. Aquí que había antes. Unha granada de man. Vou por aquí. Parece que non hai tanta xente, non? Estos serán daqui ou veñen a festa? Almas empenadines. Temos que pillar a erva verde. Ah, sí, sabía que pasaba isto. Moi ben. Estou indo unha voz aí como máis... Vale, pillé a pólvora. Oi. Ui. Moi ben. Hola, que tal? Ai, que olliños metes de estar no ordenador todo o día. Ese ven, por onde ven? Ah, tal aí, moi ben. Isto ten escapatoria. Non ten escapatoria. Moi ben. Un rubí. Morrín, non. Gracias, señor da motosserra, por esperar a súa o seu momento. ¡Ostra! Que lanzaron o machete. Sí, é unha conxuntivite. Escoito unha voz a miña dereita que non me gustan. Ostra, detrás de ti, imbécil, moi ben. Ostra, meten voces super saturadas. Un pouco como facían en Rec. Moi ben. Imos darle aquí unha pausa. Por que teño tanta erva de enamorar? Cunha erva só valerá. Quen dá a tanda, sí, efectivamente. Ou a tunda. A ver. Moi ben, carga con calma, que total non ven un señor con unha motorserra aí detrás. Ainda me queda un nada de coitelo. Están aquí tomando vermú. Pois sí, moi ben. Ah, mira, vaca. Xa se puso a arder sola, moi ben. Isto é como Grand Prix, pero mal. Ostras, da motosserra. A campana. Xa está. La campana. Es hora de rezar.
Hay que obedecerla. Él nos invoca. Claro, están chamando pero a misa. Eso é un borrego alguén. Sempre iso. Tenemos que servir. A Lord Sadler. Al Lord Sadler Todopoderoso. E aquí ven unha das catchphrases, das frases típicas do Resident Evil 4. Que está mirando. Que ve moito esa cara. E que lle pasan o pestillo, non vai ser, non molestes en misa, que non me respetas nada. Non se estão indo pro bingo. Que? Toca bingo? Aquí sería máis sesión vermú. Unha cousa así. Que isto? Sesión vermú. É Corpus. Hoxe é Corpus. O de Lord, a ver. Esta parte xa nova, xa estou despois da demo. Estamos comenzando despois da demo, así que isto é novo, todo magro. O de Lord, a ver. Tiñamos aquí a Paco Vázquez en Coruña, que era Sir ou non sei que era. Están chamando, dime. Ai. Procure um moinho bem grande. Tem um caminho do outro lado dele. O moinho. Entendido. Vale. Desligo. Vale, isto está soando polo mando, o sea, polo micrófono do mando. Entón teño que poñerme así para escoitalo. Ou leo ou te escoitalo. Abrir mapa. Para onde teño que ir? Entendo que seguir por aquí, por onde viña do motosserra, e que ahora estará aberto. Pero eu creo que ahora teño tempo para investigar por aquí, e se me deixei cousiñas, e pillar armas e cosas desta, non? Se abrir mapa, que queres? Que me pides? Vale. Entón, aquí estaban 3 años de vermú. A ver se hai alguna cousa por aquí. Ah, vale, un barril. O da motosserra, claro. O da motosserra é o monaguillo. É o que vai cortar as obleas aí. Motosserra. Nada, pois pitas. A ver, aquí teño que pillar a escopeta, que ahora non na pillei, que non se me vaya a min aquí a cabeza. Que antes pillei a escopeta, non lle di moito uso. O sea, non lle din uso directamente. Mira un spray de primeiro socorro, hai bastante cousa. A verdade é que este Resident Evil 4 xa é un pouco máis xeneroso, digamos, que as municións e demais cousas. Tamén é un xogo que ten máis acción e máis disparos, así que pues, vai compensado. CP Center, con iso non che dá nin pa unha suscripción do Twitch. Nin pa. Granada de Mao. Escopeta pilleina, sí. Vamos ver como está isto. Vale, escopeta abaixo, moi ben. Vale, arriba lixeiras, abaixo pesadas. E aquí cousas para lanzar camán. Pareceme unha cousa que podo memorizar. Da igual, porque logo non me vou acordar de nada. Moi ben, cartuchos de espingarda. Non sei que se decía espingarda. Estou dicindo aquí escopeta. Vale, vamos ver que máis hai por aquí. Por este segundo piso. Primeiro piso, bueno, primeiro piso, planta baixa, primeira planta. Isto parece o propio Resident Evil. Hai que decir, no, xogando co Play 5. Hola, que tal? Piso antes. Sí que agora non, pero se corro noto as pisadas, digamos que ten a vibración esta. Vale, pedra azul. Ten a vibración esta háptica que lle chaman, creo. Pois, non sei por que meten aí o háptica. Notas así as pisadas, así que está bastante interesante. A ver, máis deixamos por aquí. Isto pinta que sea unha erva. Erva vermella, moi ben. Imos xa ver, que ahora estamos pillando bastante cousiña. Vale, que misturei as dúas ervas de antes. Entón, isto pode ser... Non. Teño unha segunda maleta, como ve a cousa.
Ah, eu podo xirar, Vale, isto é Tetris total. Moi ben. Moi ben, galiña. Antes saquei un trofeo, creo que foi cando bloqueei o do machete, do motosserra, non? Co coitelo. Creo que foi eso que me deron. Imos a misa, a ver se nos dan algo. No, non se pode. De feito, algún dos que está polo chat xogou o 4 e lembra... porque eu creo que realmente ao final na igrexa onde hai unha cousa. Vale, estas son as cousas, estas, os tramos estos que na demo se podían desbloquear así facendo cousas raras. Como non fixen ninguna rara, máis alá de xogar mal, pero eso non é raro, polo visto. Pois tal. De feito non desbloqueei unha animación que pasou na demo que aquí quitaba o gorro este, fendía o todo. Aquí está unha erva vermella, moi ben. Imos ver aquí se quedou algo por aquí despois do incendio. Aquí hai balas, moi ben. Imos abrir aquí este palleiro, parece que é un palleiro. Non se pode abrir o palleiro, moi ben. Creo que despois hai zonas aquí do xogo que se poden volver. E nada, imos ver esta casa de aquí, que desta vez creo que non estiven ou si. Ah, desta vez sí que estiven, que foi cando morrí. Ainda aguantei, claro. Que di moito paseo. Pois imos seguir avanzando. Creo que só nos falta esta casa. Que aquí hai un barril. ¡Qué susto! Pero ti non... Chamaron pa misa, non o viches. E non vou facer ningún tipo de chiste de religión. Estar dentro dun armario, por favor, non. Pero... Ostras, que susto máis parvo. Pois iba todo confiado, eu. Ai. Viu tan todos a misa. Moi ben, pitas. Vale, pois nada. Imos a avanzar por aquí, entendo. A ver se aquí me dice algo. Pinta que por aquí non. Aquí, como entrei cando veu da motosserra, pois non me deu pa mirar moito, non hai nada. Miramos aquí enfrente. Munición para pistola, moi ben. Check. Encántame que as portas nos Residents abren para os dous lados, que eso tamén é unha vantaxe a nivel de arquitectónico e de interiores. Moi ben, moi útil. Imos volver a pistola. Escoite algo aí. Vale. Pois imos ver como se haga a cousa. Xa non me acordo nada do xogo, Dios mío. Ah, vale, eso que pechou a porta. Hai un muiño. Había un muiño no... Non me acordo nada deste xogo. Increíble, o sea, guai tamén porque... Por aí xente falando de Lord Sadler. Vale, aquí hai unha máquina de escribir. En principio é unha zona tranquila. Vale. Salvamos xogo, veña, total, tampouco pasa nada. Dicía antes que ia comentar co tema da frase do bingo. Claro, o 4 xa tira tamén moito de ser un xogo así como autoconsciente de que decir estas frases que quedan ben, os one-liners que chaman en inglés, esta frase así de prota de acción dos 80 e dos 90. Como, a onde van? Po bingo. Ese tipo de cousas. Entón, xogan bastante a iso. E logo tamén hai unha cousa que a xente que entendemos español, este xogo creo que dá un pouco menos de medo. Porque vos imaginade a sensación de estar aquí con esta xente que non sabes o que di cousas e non sabe o que di, ou que igual non entendes un pouquiño pero non entendes todo. Entón, eu creo que ese factor tamén se perde para xente que entende español. Vale, imos intentar facer sisilo en homenaxe a Mosiño. Moi ben. E o coitelo está con case nada de vida. Con isto tamén perde un pouco de vida o coitelo. Bueno, vida de uso, vamos a chamar. Moi ben. Vale, nesta casa hai cousas. Non dá. Non vai, vale, moi ben. Aí arriba hai alguén. Tengo que cargármela, que di? Ostras, eso que é?
a nivel sonoro está guai porque estás coitando de todo. Non sei que hai por aí, como uns carros ou non sei que. Vale, aquí hai moito puzzle de momento que non estou chegando a ninguna conclusión. Vale, nesta casa de momento entendo que non se pode ir. E aquí, imagino que se accederá por algún punto de aí. Non se pode entrar por aí, efectivamente. Entrando dentro da casa, algún momento se podrá ir por aí e demais, vale. Imos ir á facenda aquela. Ah, mirade. Isto creo que son misións secundarias. Billetes azuis de pedidos. Podes recibir tarefas recollendo billetes azuis de pedidos que están espallados. Ve os teus pedidos no menú arquivos. Moi ben. Entón isto. Por amor de Deus, alguén podes librar dos medallóns azuis que aqueles lunáticos religiosos deixaron por aí? Pedido, destruir todos os medallóns azuis. Área, facenda. Entendo que isto de aquí. Recompensa, espinelio por 3. Que é un espinelio? Agora mesmo non sei. Todos os medallóns azuis. Progreso 0,5. Entendo que hai 5 medallóns azuis. Creo que vi un medallón azul. Cousa é. O medallón azul non vi agora que hai nada. Vino ali. Es un medallón azul. Entendo, non? Pódese destruir con coitelo. Correcto, moi ben. Vale. Esta vaquiña. Unha vaquiña polo que vale, pero... Mima. Outro medallón azul. Non sei se podo golpear así. Moi ben, sí. Vale, te parece que estou usando isto, ben? Porquiños. Había un señor por aquí antes, non? Imos ver. Gastarei todo o coitelo. Sí, vale. Estou sen coitelo xa. É unha boa opción? Non o sei. Merda que? Ah, vale, que estás sen coitelo, imagino. Ui! Ah, foi a vaca. Que susto. Pensei que era un... Isto un pouco... Parque Xurásico, non? Con donde o Triceratops. Que, fede ben, moi ben. Ya. Das ganas de poñerse unha tapa aí, mima. Moito cepo. Con sangue. Están os porquiños. Mira, os porquiños como comen. Non haberá un modo foto. Os porquiños, sí. Ovo de galiña marrón. Vos que sodes, máis de ovo de galiña marrón ou branco? Eu marrón. ¡Ostras! ¿Pero qué lle pasaba? Pero isto é un touro ou que? Isto non estaba no original ou si? Por que me está mestindo? Mira, leí outro medallón que haberá que subir ali arriba. Vale, esa casa que non podía ir antes. Vou disparar, veña, vou disparar. Que a puntería que me caracteriza. Dixo, sé que estás aí. Pois ben, ábrome a porta. Abaixo. Temos 2.350 pesetas. O que ven sendo en euros, pois uns 13, 14. 14, máis ben. Hai un pitido. Ajá. Ajá. Se premo X, ¿qué pasa? Que desactivo. Igual, ahora si hai un enemigo, o interesante sería ir para atrás e que o pisas el e tal. Para a próxima xa sei. Así xa sei o que pasa, xa sei o que teño a miñas posibilidades. Antes de subir, vou pillar aquí unha erva. Erva amarela. As armarelas que fan? Ollo que estou xa ocupando este sitio. Erva amarela aumenta o máximo de vida. Ai, mira que interesante. O aumento depende do que é combinado, do que se combina con ela. Non se pode usar soa. Entón, espera, combinacións. Esta nova amarela para min. Podes mesturar a amarela con vermello e un verde tamén.
Entendo que iso é máis. Pois espérate, que entón fago mistura de verde e vermello. Correcto. E agora misturo a amarela co bote este. Vale, e misturo isto co outra vermella. E agora... A ver, onde me pide min? Isto pas que teña de stock vai vos parecer horrible o que vou facer agora. Vou poñer a saúde aquí abaixo, pero así en zigzag, porque a pólvora está ben aí. Os ovos xuntiños. Sempre os ovos xuntiños. Ala. As balas aquí, por exemplo. E isto non se move ben ainda que está a forraxe de aquí. Isto para que? Fabricar que? Ah, a munición para pistola. Ah, vale. E cartuchos de... Vale. Pois vou esperar para facer cartuchos, que eu creo que igual vai me ser máis útil. Porque para reparar o coitelo aquí non hai opción, non? Vale, podo mandar directamente para o volta máquinas que mentras non o reparo, pero non o vou facer. Bueno, imos para arriba, que aquí hai unha señora esperando por min. Peguei un tiro aí antes na casa. Seguimos... Tem que arrumar tudo sozinho. Vale, isto non vai nada porque me fai falta unha peza aí, efectivamente. Está aí, podo chegar. Por aquí se me que non hai nada, vale. ¡Un forastero! No dejéis que se escape. Pero, a ver, pero por onde queres vir? Ah, que vai por aí, vale. Menos mal que... ¡Ostras! Ah, vale. Mira, fíxate que lle saen aí as plagas. Es que os chaman as plagas o chismes. Eses tubérculos, digamos. $700 pesetas, un total de 3.050, 18 euros. Voy a facer cálculo mental. Xogar ben ao Resident non, pero cálculo mental. Aquí hai algo que pisa forte. E non é Alejandro Sanz. Que non quero baixar. A cámara tampouco fai. Espera, podo facer... Non. Non sei que está pasando. Non quero velo. Que pasou? Que foi? ¡Ostras! Pero señor. Por favor, poñede música de Benny Hill. Muy bien, ponte a cargar. Uy. Non sei por que fago isto. Moi ben, a pólvora algo fixo por aquí. Hola, que tal? Non estou orgulloso da estrategia, pero estou orgulloso de vivir. Imos ver. Hola. Ajá. Imos cargar. Tikirikirim. Que pasou? Hola. Podes caer. Está, non? Soltou o machete. Epa, que vai. Aí que vai. Non cae. Está para morrer, Pois... quedou nunha postura comodísima para botar unha soneca.
Bueno, pois a vida sigue. A vida sigue. E agora, tras facer isto, está aberta aquela porta. O que non sei que acabo de desbloquear tampouco novo. Non acabo de ver moi claro que vantaxe teño. Igual hai algo aquí atrás. Teño que mirar, efectivamente. Aquí está. Vale, engranxe madeira, xa sabemos pa onde é, moi ben. Oh, me outro coitelo, moi ben. Entón o outro si que vou mandar pa onde estaba. Vale, vale. Moi ben, entón agora este coidelo que está roto vou mandar para aquí. Sí. Vale, e o outro coitelo teño equipado xa. Sí, correcto, moi ben. Todo óptimo. Isto é para min. Que bueno abrir. Nah, non abre. E por aquí podemos ir a un sitio que... A terceira vai vencida, moi ben. O sea, xa que esta era unha porta que antes non podía. Vale. E por aquí non abre. Non abre, pero en teoría eu creo que aí podo acceder. Se subo por aquí. E agora vou por aquí. En teoría, ese sitio de abaixo. Mira, aí hai un deses. Voy a apuntar. E quédame un. Se o vedes, gritad, que non... Bueno, gritad, escribid por o chat como querades. Falta berrar. Vale, entón por aquí, eu creo que a porta esa podes abrir. Non, non se pode abrir. Como se baixa aí? Esa porta que non me abría antes. Imagino que por aquí se poderá acceder. Nada, ese engranaxe non é para iso. Vale, imos volver ao muiño aquí arriba. Ah, non está a bomba. Non vim por aquí o medallón azul. Imos poñer aquí o engranaxe de madeira. Moi ben. Aí está. It's a match. E abrimos porta, moi ben. Agardo que non veñan inimigos xa a saudar. Son a cousa, como vou esta zona de aquí abaixo que hai un baúl? Pois igual non é agora cando toca. Non me vou preocupar tampouco en intentar conseguir todas as cousas que vexo e tal. O sea, imos intentar ir avanzando na historia, situacións, xente con novas cousas na cabeza. De momento temos un saco, un cráneo de becerro tamén. Pois imos vendo que máis. Por acabar de revisar se me deixe aquí algo. Este está ben. Moi ben, 400 pesetas. O que ven sendo 2,5 euros máis ou menos. Outra ponte, moi ben. Está o río seco. Granada de man, veludo azul. Ah, vale. Isto apartar por algún motivo en concreto. Ahora virá un enemigo. Xa me sei eu. No mapa que... Isto que é unha zona nova, entón. Vale, entón eu creo que parareime un pouco por aquí en vez de ir por aí. Vou inspeccionar un pouco esta zona. Por se hai alguna tipo de munición ou cousa útil. Porque por aquí podo abrir. Ou está pechado isto? No, isto está pechado. Entón só me queda mirar por aquí. Se hai algo máis, que seguramente o haxa. Para eso diseñaron que houvese aquí un cachiño máis. Vale. Estou vindo ruidos, que non son eu. É veludo azul, que veludo azul entendo que é outro tipo de cousa, en plan as pesetas que non ocupan sitio no mapa e debemos ter noutro sitio que non vexo aquí, non? Plan miscelánea. Abaixo materiais, demais. Non vexo, non sei onde está. Ah, vale, non sei, non dixen vale, pero non sei por que minto. Non sei exactamente que está pasando. Moi ben, pois esta casa imagino que logo se podrá ir por aí. Imos ir por aquel sitio que acabamos de abrir. A ver onde nos leva. Aí, icono de que está salvando a partida. Imos baixar un pouco a velocidade.
60 pesetas. Estamos echando unas 5.000 pesetas. ¡Agarradlo! ¡Ostras! Muy bien. Muy bien. Estupendo. Uy, uy, uy. Ay. Hola, ¿qué tal? ¡Opa! Y ves de ahí. Por aquí podemos avanzar. Muy bien. Sí, ahí va eso. Es como... Vale, ¿por dónde avanzo, entonces? Disparando y eso. Por aquí no me he hecho camino. No me está subiendo eso. Vale, ese caeu. Das miñas cousas favoritas dos xogos de disparos. En plan, cando cae un inimigo desde unha altura. Ai. No, pero por aquí non me está deixando avanzar. Entón, xogo. Que fago? A ver. Temos que ir con calma. Estou escuitando ruidos. Que pasou? Ah, hai por aquí un camiño. Vale. Estou escuitando ruidos moi chungos. Que é? ¡Ah! ¡Ostras! Xa estou sen coitelo. Este tiña bicho, Este iba con bicho dentro. Que foi eso, León? Unha contractura. Ah. Ai. Sí, home, espera que recargue. ¡Te vamos a romper! ¿A romper qué? Puede ser. ¡Ya! Que non teño coitelo. Eu intentando sacar o coitelo. Moi ben. Pista visual. Cando soltan o arma, pinta que xa non queren máis. O que sí que podes querer máis é cousa da teta. Xa está. Ala, veña. Hai máis. Cargamos. Oh, ten moi boa pinta ese túnel para ir por aí. Ah, que sí. Se non queda outra. Non tes unha linterna, Leon? Non tes unha linterna? O sea, sabes o que pasaches no Resident Evil 2 e non ves cunha linterna nin pa iso? Aquelos son morcegos. Un saúdo a Charlie e a toda a xente da revista Morcego. Que fago? Disparo ou non? Vou pasar. Son invencibles, por visto. Son de adamantio. Moi ben. Dios, como están os de infraestructuras aquí, Moi ben. Que che pasa, muller? Xa me vinchedes. Espérate, que hai unha bomba destas. Moi ben. Ides vir pa aquí? Se ides vir pa aquí, por favor, espérate un segundiño. ¡Ahí va eso! Moi ben. Moi ben. Un menos. Vale. Aí veñen máis. Vale. Esta zona parece cómoda para irlos juntando. Y yo me ven. Hay que curarse después de este. Muy bien. Están forzando un poquillo. Vale. Imos curar.
Imos curar. Pois imos curar co... Veña, co que mellora a vida tamén. Si, hai veces hai que o límite de vida. Moi ben, vale, isto está ben. Boa decisión. Por que hai tanto fume? Pola bomba, si. A ver, pólvora por un sitio, pesetas por outro sitio, pólvora por outro sitio. Xa podo facer escopetas, o sea, munición de escopeta. Así que imos facela xa. Porque temos, sí, non? Sí. Entón, fabricar para escopeta, veña. 6 cartuchos, moi ben, xa está. Hai unha rampa no chan. Aquí á esquerda hai algo. Vou inspeccionar por aquí á dereita, parece que hai menos. ¡Ostras! Xuro vos que agacheime porque pensei que tiña que darle un botón que non era para... Ostras, pero como lanzou así, estilo Laudrup, bichedes. Espera, iso son a bomba. Efectivamente. Todo un tempo. Iso é o lago xa. Bichedes como tiro o estilo Laudrup. Miro para un lado e lanzo machete para outro. Ostras. Por onde o tirou para que chegas aí? Vale, temos aquí un señor que anda lanzando o fogueteiro. Digamos que está avisando que comezas iso en Bermú. Seguramente sexa iso. ¿De onde está? Ostras. Cara. Onde está fogueteiro? Fogueteira, máis ben. Debe estar aí arriba. Ui. Fogueteira. Ah, ali está outro. Chispum. Na man. Non che estou pa na man. Pum. Pum, moi ben. Así estamos, moi ben. Creo que xa está a cousa tranquila. Por aquí podríamos baixar. Vou ver se me deixei algo por aquí. Semella que non. Pois baixamos por aquí. Ala, moi ben. Moi ben, Leon. Cunha destas caes en río dunha rampa. Quedou che bonito salto, pero quedas en perna. Creo que hago nesa casa. Aquí sí que queremos saber qué é. Dios. ¿Por qué baten aí? É aquí. É aquí. Chamou aquí. Vou pillar primeiro cousas de por aquí. $8.850 pesetas. 9.050 pesetas. Con isto xa casi nos dá para comprar o Resident Evil 4. Veña. Aí está. Por aquí hai cousas. Hai unha cousa das bombas destas. Non teño ninguna chave. Este tiene que desactivarlo, sí o sí. Muy bien. Hay algo aquí encerrado. ¿Esto qué? ¿Un señor que astrónomo o qué? ¿Qué pasó aquí? Ah, a ver. Hola, ¿qué tal? Muy bien. ¿Qué? ¿Qué hago con esto? Arquivo, tío. Vale. Muy bien. Pólvora. Pero que están en obras no piso arriba. Non son horas, para facer obras, Barulho é esse? Que barullo é ese? que anda aí? Ah, moi ben. No puede ser. $300 pesetas, que hai aquí?
Ah, vale, que estaba tapando algo aí o señor, moi ben. Podemos ir por arriba, eu creo que non. Pois imos ir xa para baixo. Moi ben. Dion, probaches en usar alguna vez as escaleiras, quero dicir, en vez de andar a chimpos. Vas torcer un nocello e logo liamos. Que ben, que apetitoso. É Ashley, seguro. Verdade? Ah, non, vale. Isso dói, sabia? Parecia que você queria muito conversar. Que atencioso, senhor. Mas, me diga, tem um cigarrinho? Según as estadísticas de Bom, então, De que tal Capcom. me soltar? o 66% das persoas españolas que non Roder! son zombies fuman. Quem é você? Home, Tá, pode parar aí. Resident Evil. Fin do capítulo. Pois ben, de momento ben. Verdade que estáme recordando ahora cousiñas ao Last of Us. A ver, estou toda a nivel de que está moi todo como mini escenarios de loita, sabedes? Pasa isto e logo hai cosas de nada. Pero bueno, ben, de momento bastante ben. Resultados do capítulo, a ver, que pasou aquí? Misión, non sei que. Fixen cousas, vale, deronme puntos, moi ben. Artista marcial, moi ben. Total, 1600. Que significa isto? Non o teño claro. Logo, isto é do contido extra que se pode cambiar. Vale, xa entendí. Quería gravar. Vale, máquina escribir. Imos gravar a partida. Nada máis, imos ver como está a cousa de momento. Vale, xa, está ben. Vou aquí, ver unha cousa aquí aprovechar. Vamos a darle un grolo. Irmos co seguinte tramo. Home, o Emperador Palpatín. Este é o personaxe que en español dobra Antonio Esquivias, o que fai actor secundario Bob. Que porra é essa? Desátame Para. ou apretame. Oi, e aqui? Você tem nome? Leon. Tipo quieto, né? Eu sou o Luiz Serra. E parece Luis Serra. que Luis Serra non é o é um seleccionador. péssimo lugar para as férias, né? Pode parar. Você mexe, eu mexo. E já tô bem suave. Entendo como você pensa. Aposto que já viveu situações assim, né? Eu acho que veio aqui à procura de alguém. Seria então, talvez, uma senhorita sumida? Uma moça? Fala. Já. Tá bom. Olha, eu ouvi algo sobre transferir uma senhorita. Transferir. Pra onde? Como eu vou saber? Mas, depois, eu vi uns homens arrastando alguém pra velha igreja. Está na misa. Se Ashley está na misa. Eu creo que iban a facer a comunión. Passar um tempo contigo? Não me custa. Ben. Isto máxicamente pasan las bestas. Mais ou menos. Ainda não acabamos. Até mais, amigo. Ahora. Merda, levaram meu equipamento. Ah, tanto matándome a facer cousas. Ahora veña. Pois nada. Pois a pie. Pois. Ah, sí. Condor 1 Apoleiro. Localizei a bebê águia. Parece que ela está sendo mantida numa igreja. Ótimo. São boas notícias. Fiquei sabendo de um cara que encontrei. O nome é Luiz Serra. Ele me pareceu estranho.
Preciso que investiguem quem ele é. Certo, Condoru. Eu vou ver o que eu descubro. Enquanto isso, vá até essa igreja. Beleza. Tô precisando me confessar mesmo. Condorum saindo. Muy ben. Esa frase es de irse a confesar agora, non? Capítulo 2. Estou sen armas, estou sen nada, verdade? Mapa actualizado, vai para a igrexa. Teño unha erva de enamorar, moi ben. Ah, vale, aquí estaba o das pedras estas que ia pillando. Beleza, beleza. Bueno, xa teño un coitelo. Vale. Ataque grande, corre 2 só. Ataque máis preciso e rápido, manténdole 1 antes de darlle o R2. Puedes correr, pero no te puedes esconder. Non entón. Quero ir xa para aí, igual non. Ah, aquí non hai nada. Vale, sí, o que levo facendo xa un tempo hasta que gasto todos os coitelos. Vale, moi ben, gracias por ensinarme agora. Ah, vale, nos botóns da Play 5 fai un pouco como resistencia cada vez que usas o coitelo. Está así como un pouco máis duro o R2. Peraí, são minhas coisas. Mira aí, está a miña cousa. Non está a escopeta, non a vexo. Onde está? Entón, mapa, teño que ir aí. Objetivo secundario. Eu diría primario, pero... Ah, non, bueno, aquí sería o... Esto. Non se pode marcar un punto que ir, non? É unha cousa que lle falta igual ao mapa do Resident. A parar. Vale, L1, o do parry, digamos. Vale, entón hai que probar agora. Erva verde. No, por coitelos non vai ser, que ahora xa teño 3. Técnicamente é aquí onde está. ¡Oh! Serei parvo. Técnicamente é aquí onde está. Donde están as miñas cousas, pero... Bueno, sabes onde estou, porque non ves. Pois ben, se o sabes. Vas dar a volta en breves, verdad? Antes de que me dé tempo a min a darche pola espalda. Non? Vale. Moi ben. Imos ver para que serve isto. Vale, para abrir a porta. Ah, que hai que correr. Pero agora hai que ir por... Espérate, non estou entendendo o proceso. Por aquí. Vale. Moi ben. E aquí xa teño todo, moi ben. Perfecto. Estupendástico. Vou pegar de volta. Aquí non podo ir ainda. Que saio por aquí ou por outro lado? Por outro lado. Ah, que non vou poder sair. Ah, vale. Vale, pois xa estou onde estaba. Imos ver aquí, ordenar un pouco isto. Isto imos facelo, a ver. Imos poñer as cousas no outro sitio. A ver, esto vai para aquí. Isto de momento aquí, porque isto vou mandar para aquí.
Esto bueno mandar para aquí. Esto bueno mandar para aquí. Esto bueno mandar para aquí. Esto bueno mandar... Iba a decir dónde estaba. Aquí. Esto por aquí. Luego puedo uno poner aquí. No, aquí. Vale. El coitelo ese xa se vai ir de nada. E as balas así tamén. Veña, por exemplo. Tampouco pasa nada. Seguimos. Pode ser por aí. ¡Home! Mira quen é. Estranho. ¿Qué es? Quen é ese? Moi boa pregunta que ainda non está moi clara de responder. Vamos fazer negócios então, tá? Veña. Líbrase dos ratos que están dominando a fábrica. Ah, no sitio anterior quedoume un medallón azul, verdade? Os ratos, recompensa Spinelio 0 de 3. Pois mira, vi un rato antes e quería... Como van os pedidos? Sabes que podes trocar Spinelios e recibir como recompensa ítems valiosos que poden ser comprados en ningún outro lugar. Tens moitos ítems útiles, mas o que eu recomendo é que você compres un mapa do tesouro. Estes mapas detallan todos os lugares despixados e cos seus tesoros escondidos. E os rapaces levamos un tempo buscando por eles. Ao poñer as mans neses mapas, ti vais a estar máis a tope. Esto. Pasa que meterse en áreas perigosas para toparlos. Pero xa, deixo iso sabías, verdad? Ahora. Boas-vindas. Esto en inglés queda moi meme. Welcome, stranger. Algo así. Negocios co mercador. Podes aí usar pesetas. E tamén, depois de realizar unha tarefa do billete azul, podes falar con ele para ter a recompensa. Moi ben. O produto novo em estoque, parceiro. Teño curiosidade en inglés porque ao final é a versión que temos así máis memorizada. Vale, subirle o poder. Facas precisam de cuidado ocasional. Pode ser a diferença entre Está me dicendo aí dos coitelos, a diferencia entre vida e morte. compro o que for. Ítems importantes usados. Ítems importantes que non serven máis, pero poden ser vendidos para o mercador. Vale, por exemplo, unha chave que usei, podo venderla. Por exemplo, a do chale o do comezo do xogo, vale, podo venderla, moi ben. Obrigado. Obrigado, a ti. Posso ajudar com algo mais? Entón, isto para mellorar as armas, para comprar novas, e trocar unha erva amarela por 5... Ah, vale, por los espinelios este que non teño ningún. Ai, minhas costas estão me matando. O tempo não pegou leve com a gente, né? Vale, entón temos aquí unha balestra. Arma con disparo silencioso, óptima para inmovilizar inimigos. E é posible recuperar e reusar os virotes, vale. Combinas adherentes que funcionan como explosivos de proximidade. E teño cartos para isto. En cambio, isto que? Un francotirador, digamos. E melloría de maleta. A melloría de maleta tamén está ben. Eu creo que vou ir igual polo francotirador. Teño que vender alguna cousiña. Que podo vender? Isto creo que é mellor guardalo de momento, porque creo que logo se pode vender para que dé máis. Já o preço Entón, é nossa escolha eu desse. vou vender unha granada de man. Volte sempre. Ou mellor ainda, vou cazar os ratos. Eu creo que vou cazar os ratos. A ver cantos cartos me dan. Que bien por aquí xa un. Por aquí había un. Iso dai un rato. Non lle din, verdade? Non. Vale, un deles. Moi ben. Boa, Sergio, que tal? Como diría o señor aí, welcome. Estamos aquí. Momento Ratibrom. Aquí está este señor botando unha soneca. Non terás unha linterna ali, un... Vale, aquí está donde estábamos antes, ¿no? Sí. Vale, aquí nin rata nin rato. Se vedes algún rato por aí, decide rato.
non estou vendo nada. Aquí se me lle que non hai nada. A verdade é que só vin o que acabo de pillar. Ali hai outro, ali hai outro. Oipa! Non lle di, non? Vale, van en círculo. Moi ben. Moi ben. Pode ser isto o inimigo máis difícil do Resident Evil 4? De momento, digo sí. A ver. Agora, así. Vale. Agora. Aí estamos, veña. Arrediola. Veña, e hai que buscar un terceiro. Estará por aquí. Por aquí creo, no. Nesta sala estaban dous xa. A ver se por aquí vexo algún. Non podo ir por aquí, claro, por la tontería desta. Ali hai outro. Aí está o que falta. Ah, moi ben. Moi ben pillado este. Xa está. Vale, entón imos ahora ao señor mercante. E dicemos, mira, ratibrón feito xa. Aí está. Ben. Ben feito, forastero. 3 espinelios. Entón cos espineiros podemos pillar unha eva amarela, un mapa do tesouro. Ou o Punisher. Tem coisas que o dinheiro não compra. E unha mira láser. Pois vou pillar un mapa do tesouro, que así teño todas as cousas da vila. Fraco por un tesourinho, não? É assim. Moi ben. Muito bem. Como posso ajudar? Pois vou vender unha granada normal. Itens valiosos não servem pra nada no tubo. Non, un spray de vida, veña. Estou optimista. E entón agora vou comprar. Non teño espazo, moi ben. Se o inventario está cheo, tens que reorganizar outros sitios para facer unha compra. Vale, entón a ver, coitelo. Vou deixar un. Vai para aquí. Entón hai que deixarle libre isto de tal maneira que queda así. Isto para aquí. Para isto xa entra, non? Aí está, moi ben. Mallao. E o coitelo ainda volve para aquí, veña. Aí estamos. Quédame 8 cadradiños de espazo. Bueno, hai que as erras poden facer unha cousiña. E con isto tamén poden facer balas de pistola normal. E isto que balas ten? Porque claro, estou pillando aquí balas aquí moi ben, pero... Sí, ala, veña, comprado. Uma boa noite de longe pros inimigos. Com uma bala direto na cabeça. Aqui, pegue isso também. Sem custo. Ítems con desconto. Os descontos van para os capítulos nos que aparecen. O sea que... Por exemplo, isto está a 0 euros. A 0 euros e a 0 pesetas tamén. Tudo seu, estranho. Moi ben, entón dame unha mira gratis. Porque si, moi ben. Pues graciñas. O que você vê é o que eu tenho. O que ves é o que hai. Moi ben. Posso ajudar com algo mais? E isto sería para tunear as armas de distintas formas, vale. Pero non teño cartos, así que... Não para vai logo. acabar morrendo, hein? Ele é feliz. Mi munición para o fusil, que creo que é o que acabo de pillar. Pois... Vale, agora que teño que facer é ter un botón para... Creo que vou poñelo para aquí, para a dereita. E entón, agora as granadas vamos poñer para a esquerda, para aí, aí está. Pero vou poñer mellor para que isto sexa ao premer unha vez só a dereita. Moi ben.
No, ¿isto como vai? Ah, mira, mira. Muy ben. De momento vou ca pistoliña normal. Imos ver o mapa. Ah, vale, dime os tesouros onde están. Aquí hai un tesouro, por exemplo. Entón agora vou por aquí por la esquerda e hai un tesouro, moi ben. E na fábrica abandonada tamén hai unha gaveta tancada, que non sei que. Tesouro. Ah, a porta que está arrancada, vale. É outro tesouro. Pero os tesouros estos, sea que fai falta ter unha chave. Pode ser. Onde eu tô? No, non era por aquí onde quería ir. Vale, espérate un segundo. Ahí está. No, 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 non veñas, non veñas. Se non quería ir por aí. Por que ves? Para abrir isto. Efectivamente, falla un emblema. Ah, vale, que non podo ir. Vale. Pois nada, imos intentar. Señora, ¿qué? $400 pesetas. ¡Ostras! Qué buen sitio para ir pasando por aquí. Se baixo por aquí xa non podo volver. Veña, pois imos, co que sexa. Moi ben. Ben, dos tiros na cachola. Espera que teño outro por aquí. Ir por detrás. Moi ben, este disparo xa. Canto máis preto están. ¡Ostras! ¡Corre! Malamente. Xa empezamos a ter aquí estrés de máis. Ah, que non teño vida, como quen di. Esta herba de enamorar. ¡Ey! ¡Pum, pum! ¡Oh, qué bonito! ¡Qué ben quedou! Oh, espera, que está a pasar? Vamos. Non sei que pasou, pero ben. Ostras, canta cousa para pillar aquí. Vale. Andan caendo de aí arriba, moi ben. Vou meter aquí a ver que pasa. Opa. Herba amarela, sí. Como dixemos outro día, creo que era Farún no podcast, un barril vermello significa que estoupa, verdade? Podría ser peor, sendo como estou xogando. Nin tan mal isto. Que sí que hai máis. Ui. Aí foi un machado por min. Machado voador xiratorio. Hola, que tal? Pero... ¡Qué desfeita! ¡Qué desfeita! Hola, ¿qué tal, señora? ¡Oh! ¡Oh!
Bueno. Pero... Uy, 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 ollo con esta. Que se volven unha destas máis activas. Vou sair, que de aquí non me está gustando este. Creo que acaban de tirarme unha bomba, un petardo aí. Vale, imos subir. Uy, uy. Ese de aí o que andan lanzando. Pasa que espérate, que teño aquí un señor. Daría allí. Podes parar de vir tantos. Ah, espérate, ese sí me está faltando. Aparte... Hai que usar aquí unha... Non lle teño posta a mira ao fusil. Imos baixar aquí. Un Senran, outro Saen, aí estamos. Ostras. A ver, estamos tendo un problema. Que isto creo que non paran de sair. Ti, para cos fojetiños, aí está, oh. Menos mal. Que estrés. Hola, ¿qué tal? ¿Qué va ahí? ¿Qué va ahí? ¡Ostras! Machete. Muy bien. Rayo fino. Teño 5 balas de pistola. Esto non está pintando ben. Bueno, ahora teño 15. Xa outro tema. Espérate, no. Sí. Tanto tiempo puesto. Ah, vale, ahora hay que volver para el sitio de antes, ¿no? La cosa es como Volvo, palí. Sabe pequena, moi ben. Aquí hai xente facendo cousas super tochas. Que hai un ruido aquí que... Cartuchos de escopeta, eso está moi ben. Uy, pero onde está a que lanza os... Ali arriba como se pode ir? Por aquí non. A ver, se parou a música. Vale, isto está ben abrirlo por aquí. Como se pode ir arriba? Estudia o mapa. Pois aí arriba en principio non se pode ir. E por aquí hai este camiño que segue por aquí que non investiguei. Porque agora por aquí volver non podo volver, en teoría, ou si. Hai unha escalera por aquí. Ou non hai. Non hai. Non hai. Non, por aquí non podo volver. Ah, vale, xa sei por onde se vai. Vaise por aquí arriba. Aí queda ese de aí.
con explosións e todo, veña. Non. Non. Uf. Que maneira de esquivar. Ai, que xa estás aquí. Ah, rompeu. Adeus. Escapa. Non teño máis coitelos xa, xa os gastei todos. Que ben, que eficiencia a miña gastando coitelos. Vale. Imos facer aquí unha cousa. Mira, agora é o momento de pausala. Combino co amarelo e o amarelo co verde. E agora tómame un e súbeme a vida tamén, o total. Veña, moi ben. Non, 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 non. Mira que ben saquei a escopeta. Pero por que ven unha señora por atrás? Oi. Corrí un parado que non era. Acabou xa a romería ou que? Mima. Xa vou meter. Pero non acabou a romería que ainda hai música. Vale, isto para que va? Ah, vale, va a porta. Vale. Vou parar porque me quedo sen balas. Que vai? Mima. Mira, non, non quero. Ostras. Pero que me está persiguindo por aí? Xa está, non? Xa está? Xa pasou? Mima. Imos poñer aquí o emblema este. Creo que así, non? Moi ben, pois si que era. Veña, dalle aí, veña, xirarei pola... Moi ben, aberta esta porta. Imos a guardar aquí despois deste momento tan ben solventado. Que tal comprar un mimo para você? Un mimiño, si, va. Imos comprar un mimiño, 8.000 pesetas. Que podo vender? É que estas pezas de aquí seguramente logo sei que valen para alguna cousa, pero igual... Eu compro o que for. Sí, xa sei que compras que for. Vender ítems. Ovos de galiña, pólvora, recursos. Ah, mira, teño que equipar a mira. Veña, un veludo azul destes. E con iso dame para a outra arma que había. Veña. É um prazer negociar com você. Então agora Muito bem. non teño espacio para balestra. Vai colocar isso onde? No bolso? Fai falta 8. Pero teño sitio aquí. Ahora sí, ¿no? Ahí está. Mallao. Pois xa estaría. Só teño unha erva para a vida, Eso é importante terlo en conta. Sí, aí está. Para Comprado. comprar essa arma, você precisa de dinheiro e de coragem também. Moi ben, pois non sei Posso ajudar? ahora mesmo non teño nin diñeiro nin nin coraxe, así que todo ben. Turbinar nada, trocar nada. Boas viagens. E o de Boas-vindas.
E os de reparar os coitelos non teño claro onde é, pero, en fin, xa me enterarei. Ah, vale, esta maleta que teño ten mellor tasa de obtención de munición para pistola. Entón, se lle pillo a maleta a outro señor, terei por outra cousa, vale. En fin. Vou guardar despois de facer os negocios co señor. E imos a tentar por aquí un poquinho máis. Que está facendo esa persoa? ¿Dónde estás? Teño coitelo, vale. Esto é tan Miyazaki, tan Dark Souls. Como que detrás? Ainda hai outro máis? Dalle. Non! E xa foi. Ah. Moi ben. Non sei, cando algo che entra entre cella e cella é un machete. Isto non foi ben. Vimos deixalo en que non foi ben. É a palabra. Parte 2. Imos ver se agora me sai o que quería facer. No, claro, o que quero facer é irse por aquí a este, claro. Bueno, por lo menos quiteime a un. Uy, me da casi. É que non quero que lle saia, que isto xa houve un que saí yo aí a plaga diante. Moi ben. Que fastidia, Ala, veña. Merda. Estou sen coitelo xa. Mira que camiñiño por aquí. Recursos G. Grande será, non? Outro sea pequeno, isto grande. Vale, outro coitelo. E aquí que hai? Oh, Zafiro. Cuidado con pisadas trampas. Por aquí hay algo. Se me diga que no. Estos corvos son... Mira de aí que teñen aí para facer aí o cocido. Erva vermella, pois vai moi ben para misturar aquí xa con isto. Imos ver con isto que podemos facer. Podemos facer munición de subametralladora ou munición para fusil. Podríamos facer para fusil. Se gañamos espazo. E agora imos ver cada pólvora que hai. Imos facer unhas cantas balas de munición normal. Por iso de facer sitio. Eu creo que xa estaría. Veña. E que teñen rituais aquí. Ah, sí. Mirad aquí. As pedriñas, esos esqueletes e demais. Todo moi ben. Garrancho sobre bonecos. A súa influencia non é a mesma de antes. Destrua os bonecos. Non perdoe aqueles aristócratas. Entendo que isto é unha cousa... Ah, vale. Isto de aquí.
Isto de aquí, isto xa aparecía no 2, creo. Que era destruir este tipo de cousas. Pero mellor se fago así. Moi ben. E hai 16. Moi ben. Entón cando se escoite un ruido como ese é que hai un boneco cerca. Aquí hai unha cousa estas do chan. Esto sempre lío en cada vez que veo un cousa destes vai dicir como Fede. De escopeta como vou de... Teño 11. No, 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 no. No, no, é que teño que matalo. No, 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 no. De onde saiches ti? Isto pinta mal. Ah, non premien o botón. Como dirías Shakira, salpicou. Buah. Non contaba eu con este momento. E aparte, eses dous que saen de atrás, que é moi tramposo, moi trampolleiro eso, Vale, veña. Bueno, isto xa facemos rápido. Isto aquí, non sei que. Moi ben, pesetas, moi ben. Vou sacar a escopeta xa polo que sexa. Aquí a mensaxe esta, moi ben. Si, si, o boneco, veña, non sei que. Ah, o boneco xa está. Moi ben. Entón hola, que tal? Claro, aquí de onde saen os que me vieron antes, porque la motosierra quedou enganchado. Veña, veña. Aí está. Ah, non está. Non está. Non está. ¿Está o non está? Está. Non é necesario este estrés, tamén. Tamén vos lo digo. Ollo, vale. Ah, mira. Ah, mira, e se sorteara ou levara para aquí era moito mellor idea. Pero agora xa está. Bueno, se aparece outro. Vou guardar. Esta casa dame a impresión que xa se calé. É outro lado do... digamos, a terceira zona que fixemos. Despois da igrexa, é onde estaban holgando. A que había despois. Ajá. Ah, vou cargar a escopeta. Ollo aquí co chan. pesetas. Que ven sendo euro e pouco. Ui, que susto, pensei que era unha trampa destas do tal. Non vas a abrir. Ai, sí. Unha erva ou é adorno? É adorno. Non encontrei alguma casa agora. Nada mal. Alguém tá deixando os vizinhos com vergonha. Porque isto é o caserón aquí. Oh, estas bolas aquí. Isto é puro España, Isto é puro película. Non sei se diches a peli esta de Cerdita, por exemplo. Pues é iso. Zona de Andalucía. Vale. Pero este ovo non me vai caber. Si, vai, pues vai para aquí por depósito. Ou non? Ah, non, que non podo pillar. Para que eran os ovos? Ah, cantidad de vida. E tamén se pode... Vale, vale, vale. Dá un pouco de vida. Esa cosa vos ocupa un poquinho. Vou a facer isto cas ervas, vamos a xuntar.
E agora voulle poñer a mira a iso, vale. Pero segue ocupando, polo que sexa, vale. Disto, veña, recurso para fabricar que? Veña, pólvora ou... disto. Se fago máis sitio, vale, perfecto. Moi ben. Vale, agora xa podo pillar o ovo. Vale. Todo perfecto. Escoito como cousas no piso de arriba. Chave pequena. Chave pequena entendo que é para pequenos mobles que vin antes por aí, por exemplo. Ajá. E polo outro lado, di algo así como que... Por fin, carne de nuestra carne, sangre de nuestra sangre. Gracias al Señor. Moi ben. E aquí que temos clásicos cadros con pintadas. Moi ben. Pero nada de mau, vale. Pesetas, 1000 pesetas, moi ben. Notas que estamos en casa boa. E aquí que hai que facer? Non o sei, non temos pista, non? Alguén quere probar alguna cousa? A ver. Isto é. A vaca se lle das leite, non hai leite. Unha copa de viño, sache un señor. Non é así, xa está. Te imagino que máis tarde saberemos a combinación. Porque de momento non viniendo con documento con iso. Imos co piso de arriba. Imos correndo porque non hai medo a nada. Ah, vale. Salvamos xogo. Pillamos unha erva. Iluminados, 4-3. Por a súa grande veneración ao seu mestre, o povo ofreceu as súas poses máis valiosas. Posesións máis valiosas. O vello facendeiro, a súa mellor colleita. O frágil porqueiro, o seu porco máis gordo. E a pobociña miserable, o bebé que ela tanto ama. Vale, a muller miserable e tal. Vale, entón, colleita, porco e bebé. Colleita, porco e bebé. Colleita, porco e bebé. Imos baixar, porque isto é un bebé vino abaixo. Un porco, non lembro agora, pero colleita sí. Case é certo, Entón, colleita, porco e bebé. Isto sería colleita, un porco, isto porco. Este é o porco, e bebé. Está, aí está. Isto é gran cerebro. Isto é un cerebro en acción espectacular. Bola de cristal, moi ben. Unha referencia aquí tamén a Alaska. Ajá. Este é máis agresivo porque ten... Droga, sí, ten droga. Hai outro máis. Ten máis agresivo porque ten droga. Cando teñen a cabeza rota que está aí o... Xa está, non hai nada máis que facer aquí, non? Ah, bola de cristal irá para aquí, non? Sí. Ah, que hai que facer? Ah, vale. Unha cousa así. Eu creo que así máis ou menos está, non? Agora está ao revés. A ver, non me está quedando claro de todo. Así máis ou menos está, non? Aí está, vale. Por aí andaba. Imos darnos un pouco de vida, non? Usamos oviños. Imos usar oviños, veña. Eu ainda outro oviño. Veña. Aí está. Rexistros do Vilarexo, volumen 3. Data 10 de outubro. O clima anda extraño últimamente. O trigo está secando e as vacas están aí fraquecendo, creo que. 8 de decembro. Hai sinais de fume. É verdade, non temos os medios para traballar no agro aí, pero as ordes de Lord Sadler son absolutas.
30 de xaneiro, 30 persoas morreron de fame, 5 vacas foron abatidas. 11 de marzo, os patriarcas reunióse para tirar a sorte, pero 6 foron escollidos para o Lord Salder. Abril, 8 máis hoxe. Data non sei que, 4 hoxe, outros 11 hoxe. 2 forasteros perdéronse e foron parar ao vilarexo. Levámonos ao altar para o ritual. Isto creo que son os policías. Non foi necesario tirar a sorte hoxe. Que non sei, o da sorte igual están tracindo mal, Saben, domina aí máis. Pues, mira aí, Lord Sattler. Que bonito. É un pouco Palpatín, Isto, as cousas como son. Chave con insignia. Iso era para a igrexa, verdade? Ou para onde era? Ai. Hola, que tal? Non. Non. Moi ben. Seu sangue aceitou o dom. Ostras, eso foi Ada. Moi ben, así que o virus funciona ou algo así. Um dom no meu sangue. Ese tipo de fraseo moi xaponés, non? O de repetir o último xeco. Fin do capítulo 2. Cando levamos, pois, aproximadamente casi 2 horas e media. Vamos a 1 hora por capítulo, máis ou menos. Imos máquina de escrever, salvamos o xogo. Resultados do capítulo. Aquí tamén 1700 puntos, ou seja, un máis que antes. Capítulo 2, creo que aquí están distribuídos distintos, porque no primeiro só me queda capítulo 1, 4, capítulo 1, 6, capítulo... Bueno, igual non tantos, pero eso, 2, 1, 2, 3. E aquí creo que van 1, 2, 3, 4. Dame esta sensación. Está salvado. Imos sair do xogo un momento. Imos ver en que podemos transformar estas cousas, por exemplo, que nos dan. Entón, contido extra. Claro, todo. Aquí teríamos, por exemplo, isto xa está descoberto, non? Ah, non. O que non está pechado. Isto que hai que concluir un capítulo específico. Estas son as cousas que se ven e que xa o fixemos. E as outras hai que pillar misión. Por exemplo, serpes, ratas e todo isto xa os podemos ver e demais. Entón, por exemplo, veña, pois imos ao Leon ca chaqueta esta. Que pouco aguanta. Entón, logo imos a ver por aí. Arte conceptual, por exemplo, arte conceptual do señor da motosserra que ten conxuntivite. Pois imos aquí e desbloqueámoslo. A Hannigan, creo que se chama. Aquí os distintos de aquí. O sea, que máis ou menos a medida que imos desbloqueando, aquí están os dos policías, aquí está o mercader, aquí está o señor Carabecerro, este é o señor da motosserra, aldeado con motosserra, este bonito raposo, no, lobo, é un lobo, non? Sí. Isto porque son as esmeraldas do caos do Sonic. Arte conceptual, veña. Por exemplo, aquí esta casa tal. Esta imaxe parece bonita. Esta tamén é bonita. Entón, claro, logo isto podemos velo en arte conceptual. Posámoslo aquí. Vemos Ingrid Hannigan, tal. Podese facer zoom. Son os distintos señoriños. Aquí está o señor da conxuntivite. Isto sería un pouco... Isto vai ser logo a región do lago. Ah, bueno, aquí xa estivemos antes, claro. O que pasa non se veía aquela zona ali, creo. Está chulo, porque isto sí que non o víamos antes tanto. Igual pola néboa. Isto é onde acabamos de entrar. Vale, entón só podemos desbloquear hasta onde estamos chegando. Bueno, está ben. Se xa non vai haber spoiler, o cal ten sentido. Está ben, é unha maneira así de velo. E logo cos... Ah, podes poñer a voz como se fose un boneco. Vale. Ah, pero aquí falan en inglés todos, vale. Sí. Hola, ¿qué tal?
Nada, pois pouco máis. Un pouco para ver así que teñen os extras e demais. Imos seguir desafíos. De momento fixemos os capítulos, por eso nos dan así algúns puntos. Logo tamén hai unha cousa por aí que xa... hai unha cousa por aquí fixemos. De combate, pois de armas. De usar 10 enemigos con ataques corpo a corpo, 5 enemigos con coitelo, 10 enemigos con explosivos. Esto, por exemplo, 5 enemigos con grandes... no, con granadas de atornamento. No. Algún problema? 5 enemigos con unha magnum, con unha balestra. Pois isto é basicamente usar todo. Só 50 con unha pistola. Só baixei 50 con unha pistola. Dese capatada, que acabo moito escapatada. Moi ben, debe ser iso. Pois imos seguir. Capítulo 3. Eu creo que isto faremos o capítulo 3 case inteiro e deixamos polar aí. Seguramente mañá, a iso das 12, seguiremos co xogo. Eu tô com as informações sobre o Luiz Serra. Parece que ele já foi pesquisador da Umbrella. Umbrella? Eu devia ter deixado ele naquele saco, então. Eu vou mandar os detalhes. Dá uma olhada. Mas a bebê Águia é prioridade. Entendido. Indo pra igreja. Condor 1 tá indo. Moi ben. Un pouco teño que ver que ten que haber maneira para non ter que andar co micrófono do este mandando, o sea, poñendo aí xunto ao micro. Isto xa se soluciona aí antes. Hai que ir para ir á igrexa. Entendo que se sabe por aquí. Muy bien. Ahora sería para a esquerda, entendo. Ou como vai a cousa? Agora recto, non? Pero ese lobo. Vale, chave con insignia. Esta de aquí. Vale. Non me gusta nada ese can, Oh, axudareino ou atacarame? Você também, é? Vos que decides? Se cuida aí, amigo. Moi ben. Bo traballo. Por aí xa entramos antes. Imos seguir por aquí. A non ser que volva atrás a por cousas. Cantos cartos teño? 3700 pesetas non é moito. Imos seguir por aquí. Ai. Marchou. Estou sen oitelo, para variar. Moi ben. Dios, que grande ese pestillo, Mima. Isto é a vila do comezo? Sí, é a vila do comezo, vale. Xa sei por onde entrei, vale. Está aí a igrexa. Que é un secreto, pero que tamén hai áreas por aquí con secreto. É outro momento do día. O sol por será máis ben, o atardecer. Parece que ainda están en misa, non? Vale, entón, isto agora podo abrirlo con unha chave pequena. Veña, pois usamos unha. E un tesouro, vale. Entendo que nos dá bastantes cartiños logo o mercader.
se lle pillamos aí o produto. ¡Ostras! ¡Ostras! Pero... Ostras, ostras. Eu non quero isto, non estou preparado para isto. Pero... non podes pisar aí a rampa esa que hai aí. Que era a miña idea todo este tempo. Ven pa aquí. Cantos hai? Ah, que non caeu. Não param de vir. Eu non me lembro disto en ningún momento do xogo, veña. Entrarán por aquí. Imos tomar como que de momento non. Pero non lembraba esta cousa. E que fago? Saio por aquí. Poderás ir con sigilo. Cheirarán. Por aí non se pode ir. Por aquí ven un. ¿Qué ves? ¿Qué? Ah, veña. Non é necesario, eh? Eu non lembraba que cae esa torre esa. Bueno, es que non lembro nada deste xogo, a verdade. Acabo de escoitar a unha persoa que non... Que é moi tentador usar eso de trampa, pero... Hai alguén máis por aí. Ah, vale, agora hai que baixar por aquí. Ou podes baixar. Moi ben. Unha estancia acolledora. Vale, imos xa fabricar cousas. Munición para o fusil, veña. E isto imos mover para aquí. E isto vai para aquí, por exemplo. Imos facer máis sitio. Vale. Ah, combino xa directamente así, sen ir ao menú. Vale, moito mellor. Vale, pois... Vale. Acabo de facer un oco máis tamén. Pólvora e pesetas. Veña. Iso é unha vaca? Non, é unha señora. Perdón, señora, pola confusión. Ven con coitelo, eh. E verame.
ten a visión periférica un pouco daquela maneira. Este tamén anda periféricamente un pouco daquela maneira. Veña. Tirirititin, tin, tin. Entendo que agora non me queda nada máis que case... Ah, podemos entrar por aquí. ¿Qué? Estás esperando por mí por aquí, Ai. Pois non viñen por aquí. E aquí hai o da... Aquí estaba a bomba, non? Sí, correcto. Nada, se ubicar, ubiqueme ben. E podes ir á igrexa xa. Chave con insignia. Podes usar. Veña, imos aló. Es hora de rezar. ¡Ostras! Unha serpe. Víbora. E que? Sí. Non sei para que quero, pero vale. Perfecto. Pólvora. Imos ver se podemos facer algo ca pólvora. Cantas temos? Ah, esos 6. Pois, entón moita cousa non podemos facer ca pólvora. Vou facer munición para pistola, veña. Hai que facer sitio. Así está ben. Polo que sexa, aquí teñen así o fume que ten a panorama no escenario tamén. Unha fotiña do Salder. Hola, que tal? Ostras, pero pedazo cabeza. De que eso de quen é? Durma ben e floreza, dulce criatura. En canto o seu corpo creza, a túa nai fará traxes para ti, novos para ti. Con 700 kilos de trigo e medio boi por día, ti xa estás maior que o teu cercadiño, que sabe, irmanciño. Floreza, 12 crianta, e honra aos teus irmáns e irmás que non creceron máis. Está falando dunha persoa xigante. Vamos a seguir por aquí. Tenho mercadoria nova em estoque. Que susto me meteches, mercader. Estás en todos sitios. Xa te cansaches de estar sen munición, entón teño unha nova sorpresa para ti. A balestra é de outro mundo, parceiro. Vostede pode recuperar e reutilizar os dardos e continuar atirando para sempre. Non deixes comprar a receta do dardo para transformar os teus goitelos que te sobren en dardos. Pero non te quentes ca cabeza ca munición con isto. E non só iso, te podes unir os dardos a minas adherentes, explosivos de proximidade, e transformar a arma rápidamente nun lanzaminas poderoso. Así que acepta un enemigo para que explote ou nunha superficie para que se coloque como unha mini proximidade. Así que con iso vas moi ben. Con iso, pois, a balestra teño. E teño tres. Que tal comprar um mimo pra você? Sí, un mimiño agora. 5.600 pesetas non me van dar para moito, xa te digo, Hola, que tal? Tenho produto novo em estoque, parceiro. Produto novo, tes aí, TMP. Toda a mercadoria tá em excelente estado. Eu garanto. Teño así algo para vender. Vale, isto, este trozo, sí, home, isto que atopei é para vender. Obrigado. Moi ben, entón imos comprar unha maleta nova, eu creo que é o seu. O dinheiro, um pouco mais de espaço não faz mal. O tamanho ideal pra você, estranho. Que simpático. Posso ajudar com algo mais? Non, de momento non, vou ver a maleta. Aí, notas o espazo no novo. Esta maleta terá algún tipo de... Isto teño que ver un baúl. Bueno, que non é baúl, que agora é...
Entón, isto, por exemplo, podo colocalo agora así. E por aquí podo colocar que ven sendo produtos para fabricar. Para que quero a serpe? Podes utilizar para restaurar vida. Ah, vale, non sabía. Vale, vale. Moi ben. É un botón para ordenar automáticamente, cousa que non quero facer porque a min gustame xogar así o Tetris un poquinho. Nova misión. Venda as 3 víboras. Área ninguna especificada, vale. Espinelos. Entón, vale. Entón, se vendo as víboras, vale, pois vou vender unha víbora. Boas-vindas. E logo quedarame 2 por vender. Itens valiosos não Aqui servem tá pra vindo. nada no topo. Ben. Muito bem, estranho. Tenho uma ótima seleção à venda aqui. E vou mellorar un pouco a munición da pistola normal. A velocidade de recarga, isto non me parece mal. Estão em boas mãos, parceiro. Eu ajeito tudo. Bem. Pronto. Moi ben. Como você queria. Moi ben. Recargamos máis rápido. Por aquí hai algo, non? Había aí para agarrar a partida. Hai unha máquina, efectivamente. Fim do descanso, pelo visto. Vale, entón personalizar maleta. Claro, teño maletas, teño dúas, non? Non, é esta. Ah, teño un coitelo aí, vale. Ah, un coitelo roto. O coitelo... Boas-vindas. Tem interesse no quê? O coitelo roto, dasme algo por ele. Lixo ou luxo não faz diferença. Ah, vale, esta pode... Bom, Esta é a que se pode mellorar. Vale, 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 vale. Pero non o vou levar de momento. compre alguma coisa na De momento non se pode próxima, mellorar. tá? Bueno. Nah, imos seguir así. Aquí xa hai moita vela. Aquelo sí que é igrexa. Uma igreja, até que enfim. Un cemiterio, moi ben. Aí estarían. Vale, ainda non imos poder entrar aí. Droga. Condorum Apoleiro, a igreja está fechada. E a bebê águia? Negativo, nada ainda. Non sei. Mas souberam trancar bem esse lugar. Entendi. Eu consigo imaginar o motivo de terem feito isso. Ah, ela tá aqui. Certeza. Vou dar um jeito de entrar. Condorum saindo. Esa é unha maneira de entrar. Pinta por aí. Isto é tamén un pouco mansión tipo Dark Souls, non? Non entras pola porta principal, vas por un lateral. Vamos ver que misión hai aquí. Algúns xemeos tradicionais non poden descansar en paz despois de entrar naquel culto maligno. Que tal alguén que non pode destruir os emblemas grabados nas súas lápidas? Destrue os emblemas da lápida. Área igrexa. Recompensa 2 espinelios. O sea, que hai que facer con algunhas lápidas por aí. Adorno de cabeza elegante. Eso entendo que é pa maleta. E recursos grandes. Adorno. Solamente para vender. Vale, vale. O sea, 7.000 pesetas, básicamente. O que ven sendo iso son 7.000 pesetas. Voy un momento as lápidas, a ver se atopo aí algo diso que me comentan.
cousa hai aquí? Unha foto de Ashley. Deixeina encerrada na igrexa ata hora marcada. Vale. Imos abrir isto, que temos aquí o... Diamante amarelo. Máquina de escribir. No, de momento vou ben así. Unha peste de fora ven ata as... non sei que da mina. Prenda na igrexa ante as ordes do Noso Señor. Deixa as portas da igrexa fechadas, a chave ficará na caverna, do outro lado do lago. O monstro acabará co intruso el solo. Pode ser que poña iso. O lago. Tomara que eu não tenha mais surpresas. O lago, vale, entón sería para ir por aí. Voume ao momento das lápidas. Lápidas xemédicas. Que dicir con iso? Vale. Sería iso. Aí esta. Vale. E isto. Será esa misión. Hai un sitio onde ver misións e demais, como vou. Pedidos. Destrua os emblemas da lápida. Área e igrexa. Si, se xa fixen, pon 0 de 2. Pois non teño claro exactamente o que hai que facer. Semella que estas non eran. Aquí hai máis, vale. Aquí hai outra máis. Non teño moi claro que se refiere o... Puta, mira, quedoume aquí sin investigar antes. Ahí está. Dios. ¿E isto Dark Souls? Puede ser. Pero estará. Foi con intención este señor, Ahora unha lápida máis destas. Non me quedou moi claro dar lápida, creo que non fixen nada. Moi ben. Será darlle dúas lápidas ao mesmo tempo? Disparlle ao mesmo tempo a dúas? Por exemplo, unha cousa así. Que non sei, pero tamén pareceme tan específico. Non sei. Bueno, en fin, queda para outro momento. Debería curarme un poquinho, verdade? Veña, un ovo. Aí está. Ah, por aquí está o señor das misións. Non, da misión non me dis máis, non? Ah, non, por aquí escaleira. Onde me leva isto? Ah. E xa non hai máis, vale. Hai que ir por ali abaixo. Ahora si guardamos.
moi colledor. Que xa me ir por ali ou volver por aquí arriba. Por aquí arriba non sabe poder de momento. Ou sí. Isto é para abrir unha zona que está antes, non? Sí. Vale, sí. Por si hai que facilitarlo co camiño. Vale. Lago, moi ben. Lago que direi vos que hai xente que me chama lago. E ademais é dunha zona concreta de España. Que pasou? Estou contando anécdota de lago. Epa. Moi ben. Pues nada, cando apaga iso? Home, é que se non vos estoupo con isto. Que machaste un pouco. Espérate que aliamos. Este regenerou. E ahora meteuse un polo medio. No. Non teño coitelo. Ui, que sacaba aí os... Hai que cargar rápido. Estou un pouco podre, Veña. Outra serpe. Ahí es. ¡Imbécil! Moi ben, aí. Coa faca, moi ben. Como se nota que ainda non teño os botós pillados, que fago cousas raras, en plan, dando coiteladas ao aire e demais. ¡Ahí va eso! Que vai eso? ¡Ahí va eso! No. ¡Cuidado! ¡Puede con nosotros! Hola, ¿qué tal? ¡Ostras! Pero... de un en un, por favor. Que me está desestresando. Veña, ala. ¿Pero qué coño? Moi ben, moi inteligente pola miña parte. Salvo pola parte de que non. Ese barril... Ainda siguen vindo por ali, Ostras. ¡Vamos a... Ben, acabo de esquivar de alguma maneira. Ui. Que se está renacendo. Toca facer isto. Moi ben, quedou bonito. Hola, que tal? Deixaste caer por aquí, moi ben. Graciñas, ó. Foi mal. Escorregou. Escorregou. Eu creo que é suficiente xa desta zona. Hai unha bomba por algún lado.
Ahí está. Vale. De momento voy por aquí. Muy bien. Por aquí no se puede. Outra misión. Veña, vamos pillar todo, total. Medallóns azuis nesta zona, vale. Isto xa o vimos na primeira zona. Pesetas. E isto daqui que é? Boa sorte achando alguém com tamanho pra usar isso aí. Ajá. Sí, sí, pues espérate. Espérate que veña alguén. De feito, efectivamente. Creo que en este recinto onde hai un xefe. Moi ben. Espérate, este mátame. No. Ah, R2, Dario R2. A ver se me poñen xusto aquí. No sei ben. Veña. Non todo pode ser ca pistola, porque senón non sai. Non sai a cousa. Vale, isto xa toquei. Aquí había pesetas. Boa sorte achando alguém com tamanho pra usar isso aí. 12 cartuchos de escopeta para esto debería valer. Vale. Ven. ¿Esta caseta podemos ir a ella? No. Estás oindo, non? Esa respiración como ASMR. Estas zonas son moi Dark Souls, en plan, de calquera sitio veñen e... non se pode usar. Non sei que tipo de cousas se poderán usar aí. Ainda non saiu. Munición para pistola. Nova faca, veña. Vamos a pistola outra vez. Xa parece máis unha zona tipo mina. Moi Dark Souls, tamén me está vindo. Home, que tal? Só a melhor mercadoria. Tem arma aqui pra fazer uma bela festa. Ten aquí un arma para facer unha boa festa. Sí, sí. En vez de esas armas que non usas xuntando pop, por que non as vendes, gastas dinheiro para mellorar realmente o que precisas, veña? O sea, basicamente... Boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? Te xa o... Non ten xa o chismese. Isto sí que para vender só, así que imos aproveitalo. Obrigado. E comprar isto, e que xa non... Ahora sí que non teño espazo, creo. Ou sí, a ver, vamos ver se teño espazo. Avise quando tiver liberado. Podo facer 6. Non, porque hai 4 só. Mais non se pode facer. Pero isto sí que podo... Vendo recursos pequenos. Se vendo unha de recursos pequenos, chégame. Veña, pois vou vender isto.
E agora isto tense que mover de tal forma que así. Ah, vou venderse a víbora. Já está. Você vai passar pela multidão usando isso aí. Pois sim. Vale, xa teño todas as armas. Ótima seleção à venda aqui, estranho. Podo mellorar alguna cousa, reparar. Ah, vale, reparas aquí. Não dá pra fechar. Pois vou vender alguna cousa así super básica. Por exemplo, cada bala. O luxo não faz diferença. Já o preço. Se vendo 4 balas, dame para reparar o coitelo. Falta dinheiro. Falta diñeiro, contei mal os cartos. Que me dis? Vou dar uma arma de acordo 170 pesetas faltan. Oh, é uma beleza, né? Eu compro o que for. Agora sí. Eu posso fazer bom uso disso. Reparamos esta faca de combate, que se pode mellorar tamén. Durabilidade. Ah, amigo, isto sí que é interesante. Pero nada, isto para logo. Tenho uma ótima seleção. Volte sempre. Imos deixar alguna cousa por aquí que non sobre. Teño moita granada. Ah, non, quero... Como se bota para despensa? Non sei botalas para o outro lado. A ver, vou facer a proba con isto, por exemplo, que almacene ítems. Cartuchos. Ah, vou facer cartuchos. Veña, vou facer cartuchos da escopeta. Pero non estou movendo isto para onde quero. En fin, estou agora confuso co uso das cousas. Por aquí onde viñen, non. Peza hexagonal. Que lle pasa? Ah, peza hexagonal. Ajá, moi ben. Espectacular. Miña peza favorita do mundo. Ostras, mirad aí que recinto que... Oi, o castelo, que bonito. Aí está o lago. Vai, vou ver o castelo primeiro. Nossa, olha só o tamanho disso. Que grande, E aí, que temos no lago? Está Manolo e Pepe do Pincho. Ei! Ola! Para comer. Ai, é o policía. É un dos policías. Opa! Que merda foi essa? Pois o monstro do lago. Que bonito quedou. Por aquí podo ir a algures. Sí. Quero ir agora. Vou ver se tiña máis camiño por aí. Vou ver unha cousa que tiña por aí. Por aquí había máis cousas para facer. A ver. Casi prefiro baixar por aquí. E non teño chavezas pequeniñas. E aquí non podo seguir porque non hai lancha motora. Entendo que iso é o que pasa, non? Aquí. Vale, pois nada. A Kroll. Abraza.
munición de submetralladora. Bueno, levo por vale. Boa, Xirelo. Estamos xa, bueno, estamos xa aí chegando, no, xa pasamos a terceira hora. Nada deixaremos, imos ver agora chamos aí a lancha. Se non isto, no propio Twitch por robinar. E se non, terémolo seguramente xa mañá disponible no YouTube para ver un pouco estas 3 primeiras horas do Resident Evil. Estamos no terceiro capítulo. E ben, a sensación ben. Aparte, como é un xogo que original levaba máis de 10 anos en xogar, a verdade é que todas sensacións novas, case non me acordo de nada. Está gostoso, está gostosiño, sí, sí. Non tengo, como levo repetindo, non tengo factor sorpresa do 2 e do 3, porque digamos que aquí a forma de como está a presentación xa era un pouco a que tiña o original, pero tal. Combustible de barco está co combustible do xerador de infraestructura de procesamento de viveiro de peixes. Que pillo que me faga falta, moi ben. O sea que quere aí, onde están os dos peixes, hai combustible para a barca. Isto de aquí, que? Isto é todo oscuro. Vou ir para aquí, veña, vou ir por aquí. Hai que ter cuidado con todo, Xirelo. É que que acabo de se antes o digo, hai que ter cuidado con todo. Pum, para baixo. Ai, é isto Dark Souls? Hola. Ostras, meu amigo de antes. Pero ahora non teño unha escaleira para facer aí o... E viume. Onde estás? Debe ser unha congralla. Está Xirelo por aí. Eu creo que ao revés, correr non estou correndo, pero esconder de momento dame a sensación que sí. Está ben. Hola. Moi ben, ala. Meto cuchillo, saco tripa. Ala. Cal é a estrategia boa aquí? De momento, dúas así silenciosa. Logo quedo sen coitelo rapidamente. 400 pesetas. Con isto dame para comprar un paquete de pipas, un de chicles, 2 gominolas, unha bicicleta, 3 descapotables e un piso en Benidorm. Vale, ese é o sitio por onde tiña que ter baixado en vez de caer por onde caí. Moi ben. Ai, hai unha víbora aí. Con esa víbora xa me dá un premio outro. Mira, imos aceptalo. Iso que me biches, verdad? Que levantes o martelo así en sinal de... Moi ben. Moi mal. Ah, que xa está. Teño un toque de vida. Imos unha herviña de enamorar. Hai que cargar esta munición rápido. Ai, que hai o botón de esquivar. Espérate. Imos facer isto. Si, home, que faz dando yo coitelo? Pensei que iba a destrozar a escaleira. Vale. Moi ben. Seguinte, pasen. Quen ven? Vanme vir algún pola dereita. Moi ben. Seguinte que pase. Ti non caes, verdad? Cago en... Que cae. Ah, xa caeu. Moi ben. A ver, señor, non se me acumulen. Uepa. Eu creo que xa estaría, non? Ah, hola, que tal? Non, veña. Xa está. Bueno, primeiro, hai que limpar isto. Pasillo 4. Non, que non me mata, víbora. Vale, pillámola.
Isto para venderlle ao señor tal. Non teño nada para curarme. A resposta é non. Imos ver. Análise de danos. O seu sería ir onde o señor da víbora. Eu creo que xa está. Imos, isto como momento así álxido de hoxe, que xa aparte xa estamos nas 3 horas. Imos volver ao señor que vendeu. Imos darlle aquí a terceira víbora que non la pediu. Ah, espérate, que non podemos volver. Estásme contando que non podemos volver. Iso está pasando. Ou estou desubicado. Erva verde. Bueno, eso sería un avance. É posible que non podemos volver ou estou desubicado? Esta parte é un pouco máis. Hai varios niveis de altura. Eu viña camiñando por aí e caeu o chan e xa non podo volver aí. Espera que teño un mapa. O sea, o mercader... ¿Dónde está o mercader? Viveiro de peixes. O sea, aquí onde está a gasolina. Mercader é isto de aquí. Vale. Pero non podo volver aquí arriba. Ou sí. Escaleira, intentar volver por aquí. Veña, escaleira, intentar volver por aí. Vou intentalo. Escaleira, intentar volver por aí. Vale, vale. Aquí estamos. Agora sí. Non hai nada como usar un mapa para parar de facer o parvo. E agora estou ca confianza de que non me veña ningún tolai a dicirme aquí cousas, porque senón estamos na mesma. Você tem cheiro de combate em você, parceiro. Boas-vindas. O que vai comprar? Teño que venderche a víbora primeiro, para que así me des puntos. O sea, a misión que me pediches. Perfeito. Você é mesmo profissional. Son moi profesional, sí. Aí está. Sabía que podia contar con você. 4 espinelios, entón. Por que me trocas? Teño 6 espinelios, pode ser unha Punisher, que ten boa pinta. O que foi? De onde tiramos? Mira láser, pois tampouco me preocupa tanto. A Punisher ten pinta de ser boa pistola, pero de momento igual non teño munición. Eu creo que é mellor que de momento mellorar saúde. Entón, cunha erva amarela, o que podo facer é agora misturar unha verde cunha amarela. Cunha vermella tamén me iría ben, pero facémoslo así. Imos ver. Vou guardar e vou ver cal é o uso. O sea, que pasa se uso unha verde e amarela misturada. Así tamén saímos de dúbidas. E se o resultado é pésimo, pois pasamos del. No, o resultado está ben. Eu vexo ben. Isto é bonito, que a xente se acorde de mí a ver un coxín coa cara de Sonic no Primer. E creándome novas necesidades. Por sorte, eu teño un coxín de Sonic por aí. Sí, hai un aí arriba agora. Logo enseño o plano. Pero, nada, con ese xa vou tirando. Pois creo que imos avanzar un nada no recinto aquel que estábamos e ímolo deixar aí. Creo que vais a topar a gasolina da combustible da lancha motora e deixalo aí. E seguiremos mañá ás 11:30 da mañá. E tamén no YouTube pois iremos poñendo xa os fragmentos do directo. Cun pouco de edición, pero tampouco moito. Ah, vale. O das pezas. Vale. Entón, isto vai aí, por lo que sexa. Logo habrá que xealo. O sea, faltaron 2 pezas máis e por aí que vai a facer cousas. Aquí non estive antes. Moi ben. Ahora outra erva amarela. Agora, por lo que sexa, só hai ervas amarelas. É unha faca de cociña, moi ben. Vale. Eso, no Twitch ou senón no YouTube tamén estará mañá. Que non se moven. Se poña. Isto de facer poñer os vídeos en YouTube directos do tirón, non sei hasta que punto pode funcionar ou non, pero ímolo probar agora co Resident Evil. Logo tamén co feedback que vai tendo a xente, pois imos vendo se ten sentido misturalo co resto do contido do YouTube ou facemos de outra maneira. Porque claro, a barca esta é iso, preciso combustible, non?
Efectivamente, tamén sendo de hotel. Preciso Fala combustible, sério. Enche o tanque quando terminar. que era onde estábamos antes casi morrendo. E de momento sensacións boas, quero dicir, non é tan super novedoso como foi o caso do 2 Remake, pero ben, moi bo xogo. Eu aquí agora vou abrir un melón que seguramente mañá pare un pouco máis a falar del. Moi ben, que estilo tes? 8 puntos sobre 10 sobre ese carpado. Que a cousa é, cal credes que vai ser o seguinte remake que vai facer Capcom do Resident Evil? Eu, das tres opcións, creo que a máis factible, tres opcións que a mí se me ocorre que poderían ser con distinta probabilidade. O 5, por seguir sacas numéricas que éramos facendo desde o 2. Moita xente pide o Code Verónica. Isto de momento vai quedar aquí. E logo, eu creo que tería o seu encanto, pero eu creo que xa máis por momento necesidade de facer do 1. Porque do 1 temos un remake de GameCube, pero era aínda co sistema de cámaras, digamos, con un forastero, efectivamente. ¡Ostras! Que estes disparan xa. Moi ben. Home, podo correr porque se non corro, dame os señores aí ca frechas de lume. Sí, sí. Ahí está viendo pasar el tiempo. Sí, sempre me... O sea, o argumento básicamente é que a moeda de aquí son pesetas, co cal parece un argumento sólido. E neste caso falan con acento de Península Ibérica. Oye, que hai unha bomba aí en algún sitio. ¿Dónde está a bomba? Que ainda me vou comer eu. Ai, por favor, podes meterme o machete. Ai, que teño aquí un señor. Não param de vir. Tres balas. Espérate que vai resucitar un deles. Vai resucitar un deles. Resucito un deles. E non cae. E non cae. Imos facer un combo. Mi cuerpo pide salsa. Veña, ala, veña. Pero no te puedes esconder. ¡El forastero! Que tes na cara? Tiño un brillo raro, verdade? Aí está. E ainda está o señor aí cas frechas tirando. A ver, imos ver. Moi ben eu. Está, sí, está. Que iso? Ostras. É necesario, que preguiza. Por onde vais vir? Saltas. Por que lle berro a tele? Vamos a facer esta misión de aquí. Moi ben. Vale. Veña. Custouche, Erva verde, moi ben. Entón imos facer aquí outro combo destes. Aí está. E con isto me dará un pouco a vida, moi ben. E xa temos máis vida, moi ben. Pois eu creo que ata aquí, cando atopemos a gasolina, eu creo que xa moitos enemigos xa non deben quedar, porque
Que non vía, oíste, Este non se vía. Ahí está. Ese barril vermello, que todos sabemos lo que quiere decir. Outra erva verde, que non ven mal. La tercera pata va vencida. Vale. Ovo de galiña. Combustible de barco. É disso que eu tô falando. Así que nada, volvemos donde está o barco. E guardamos antes. Munición de pistola. Sabe que estamos sempre aí no límite. Sabe pequena, que nos ven ben para desbloquear cousas. Ollo que hai máis xente por ali. ¡Epa! Pues nada. No puedo esconder, no me escondo. Corre, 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 corre. ¡Uy! A señora caballesta, moi ben. Sube, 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 sube. Vou pasar a estes señores un pouquiño. Que me avisade. Total non ides vir. Moi ben, pois seguiríamos aí nesa barca de aí.